Moi boas, celtistas, que tal, como estamos? Pois está todo o mundo intentando xustificar a venda de Fer López por todos os medios, tanto por unhas partes como por outras, intentando quedar ben todas as partes, cando isto é imposible. Aquí sucedeu algo, nós non temos toda a información, nin temos moitísima da información que quixéramos ter, nos facémonos un retrato robot do que pudo haber sucedido a raíz das informacións que nos deron as fontes máis fiables que podemos ter, pero claro, non deixan de ser plenas especulacións. O que sí sabemos, o que sí vos podemos decir é que no verán do 2021, por un problema similar, o xogador Brian Bugarín da canteira, a presidencia do Celta rompeu todos os acordos cantos podía ter con intermedias por player. E máis, reuniuse con nais e pais de xogadores que estaban representados por esta empresa e dixeronlle que ou se deixaban de seguir vinculados a esa empresa ou deixaban de ser xogadores do Celta porque non iban a permitir mercadorías coa canteira do Celta. Pois ben, Jorge Méndez ten a 30 polo menos representados na fútbol base. A min todo que non sea que a partir desta semana o Celta sala dicindo que rompe relacións con este home e se reúna coas familias para decir que o cambian de representante ou non continúan, vaime facer dudar moitísimo de que todo isto non sea un win-win.